herdeira. Preciso un herdeiro. E ti... non vas ter fillos, non che vexo con fillos, na. Por que dis iso, mamá? Coa vida que levas, co pouco que te coidas, co que bebes, seguro que xa non che funciona a semillita como debera, mal fillo. Que parvada, que parvada. Ademais, se quero sempre podo recorrer a adopción. A adopción? Sí. Pode ser unha posibilidade. Está moi de moda, hoxe en día faino todo o mundo. Podería adoptar, que sei eu, dúas rapazas. As mulleres son máis sensatas que os homes. Unhas xemelgas filipinas de 20 e 22 anos, para que estean creciditas e non anden correteando pola casa. Como? Sí, mesmo ao principio poderían dormir comigo. Quero dicir, para que se vayan adaptando a familia. Pero que te crees que somos? Maleante, sátiro, príapo. Unhas filipinas, pero que horror. Diso nada. Polo momento, a opción das semelgas filipinas non vai ser posible. Temos que buscar algo menos exótico, máis cercano, máis noso. Sí. Claro que sí, unha opción máis local, máis daqui. Exactamente, verás. O que hai que facer é unha especie de paripé para que mamá quede convencida. Entendes? Porque se non é capaz de donar todo a obras de calidade e deixarme a mí sen nada. Eso non pode ser. Don Anselmo, en confianza, yo digo, creo que teño a persoa axeitada. Sí. O que vostede precisa é xuventude. Alguén novo, sen malear, mesmo fácil de manexar. Exactamente, esa é a idea, Moncho. Seguro que mamá vai estar encantada. Sí. Vostede precisa alguén boiño, home, de bo corazón. Tampouco fai falta que sexa moi listo e espabilado. Ser listo está sobrevalorado, iso xa está estudiado. Dígolle máis, de paso, sería bo que tampouco tivese moitos ingresos esa persoa para xa de paso arreglarlle un futuro. Bueno, que sexa algo bo para as dúas partes. Naturalmente, brillante, Moncho. Por suposto, a esa persoa non lle ia faltar de nada. Bueno, don Anselmo, vexo que estamos os dous pensando na mesma persoa. Non o dubides, é exactamente como diste. O noso Kevin, herdeiro de don Anselmo. Que felicidade. Mamá, por fin teño a persoa ideal que vai mellorar e perpetuar a nosa estirpe. E todo gracias a que? Grazas a Moncho. Non hai de que, don Anselmo, non hai de que. Eu penso que imos a ir gañando todos. Sen dúbida ninguna. En fin, aquí a tes. Ven. Unha transilvana! Pero que boa idea! Como vai mellorar a nosa raza? Que maravilla! Ven aquí, filla! Ven a darme un abrazo, ven! Sí! Quen pode competir con Ramona Comaneci? Para Kevin, nada. Para Kevin terei que seguir pensando en que se dedique a probar medicamentos experimentales, deses que mandan pa África. É unha profesión perfecta para ele, como anillo al dedo. E dá carto, E Ramona xa non foi a mesma desde ese día. Quero que vos sexades los meus criados. Os teus criados? Sí, que te parece? Que te parece boa idea? Nós na intimidade, cando estiamos sós, podedesme tratar con familiaridade. Pero cando haxa xente, vos tedes que me tratar de vostede. Porque a xente non quero que me perda o respeto. Xa. Que te parece? Paréceme ben. Ben, vou ir para a casa de mamá Hortensia, que parece que quero ir ao baño. Pero, muller, vai aquí, que xa fuches máis veces. Por favor, Elvira, non me fagas rir. Ti pensas que vou ir ao retrete de xente pobre? O diñeiro corrompe ata os corazóns máis nobres, bos e inocentes. E todos ían notar esa influencia. Anselmito, estivemos pensando moi seriamente en ti e imos darche unha asignación mensual para os teus vicios, que se non gastas moito. Xa, e canto tedes pensado darme? Pois 75 euros, home. Case 12.000 pesetas das de antes, unha fortuna. Teu avó, que era moi boa persoa, con iso collía unha casa coa familia dentro. Iso non é nada, non chega para nada.
Anselmito, esa comida e máis a dormida gratis. Con esos cartos teñen que che chegar para os teus vicios. Para beber, para fumar e sabe Deus que outros vicios que tes, que non nos podes ir aquí. Teñen que che chegar de sobra. Sinto moitísimo, protesto enérxicamente. Iso é unha miseria. Seguro que por culpa túa, Ramona. A miña herdeira legítima non a repliques! Cabronazo, desgraciado, preguiceiro, vicioso! É horroroso, Moncho, horroroso. Síntome perseguido, acosado, espiado. Ramona, sígueme a todas partes para ver en que gasto os cartos. Xa non podo ir a bares, nin a locais con muchachitas. E cando vean por aquí, don Anselmo, das uns aires de marquesa, que é unha cousa... Sí, a min chámame Chico. Chico tráeme este, Chico tráeme outro. Bueno, xa case non se fala con ninguén de Lameiro, Que soberbia. No, é rumana, Que fixen, Moncho, que fixen. Creei un monstro. O diñeiro é o poder corrompen, amigos. Mira John Lennon e Camilo VI. E nin siquiera un anxo como a Ramona podía con eso. Pero... ás veces o destino é complicado e caprichoso. E como que descendencia? Pois quedando embarazada, claro, para continuar así a nosa nobre estirpe. Pero é que o don Hortensio non tiña pensado a quedar embarazada. Podo estropear o meu firmoso corpo. Eu tiña pensado adoptar. Podería ser unha posibilidade, si, dous fermosos bebés como a ti e como a mí. Non, eu tiña pensado adoptar dous neniños cubanos. Bueno, non neniños, saben, crecidiños, xa cos seus músculos. Dos 20 ou 25 anos. Como? Sí, é dicir, e tamén tiña pensado que para eles, si eles acostuman, para que se acostumen a umidade daqui, non tiñan morriña, poderían dormir comigo. Que? Que te parece? Parece que boa idea, Desagradecida, descastada, viciosa, eres peor que Anselmito. E así foi, como dun xeito inesperado, remataron os días de Ramona como herdeira de dona Hortensia. Pero como se puxo? Non queres saber nada de min como heredera? A verdade é que non o entendo. Claro, cometeche o mesmo erro que a min. Xa esquecer o odio que sinte mamá polas excolonias de España. Agora, polo menos, dame cartos para gastar. O sexa, para entendernos, que se en vez de decir Filipinas ou Cuba de outro sitio, por exemplo, Dinamarca, Suecia, Rusia ou Ucraína, non habería problema. Ningún, Lino, ningún. Son cousas de mamá. Ben, pois... hai que ir arrancando, que teño que pechar, veña. Que presa tes, o que cedo? Veña, que teño cosas que facer, veña, arreando. Veña, fora, fora. Prisa, nunca tivo prisa por prisa. Tirada da persiana. E así acabou a historia, amigos. Sen novo herdeiro para dona Hortensia. O que non entendo é por que Puscas pechou tan cedo hoxe. Sabe Dios. Hola, don Hortensia. Son Puscas. Chamaba polo tema ese de... a ver se podemos amañar para que eu sexa heredeiro seu. Non, enfermedades que eu saiba non teño ninguna. Venéreas. Non sei o que é iso, pero... é que, si, eu creo que a última vez que cuño un catarro foi no 83, e desde aquela non... Sí, limpos, bueno, pois o normal, o que eu, por exemplo, bañome unha vez á semana, fago non faga falta, o normal aquí da mesma, máis ou menos. Non. Eu aí solo amigos de España. Solo adoptaría amigos de España. Si no, sácate de aí de esas cosas de asiáticos americanos. Non nos podo ver. Non nos deixes. Si eu, por exemplo, tiña pensado adoptar dúas rapaciñas loiras do Sahara, por exemplo, non? Don Hortensia. Carallo, que o Sahara tivese sido de España.